A ver, imos ver como podemos exportar un arquivo que este creado en Excel Learning a distintos formatos. Entón, sería moi fácil ficheiro exportar. Se o exportamos como páxina web ou como sitio web, poderemos importalo ao noso Moodle, pero se temos actividades interactivas, non nos vai a mostrar os resultados. Polo tanto, non sería a opción máis adecuada na maior parte dos casos. E o podemos exportar tamén como libro electrónico, que poderíamos ler nos nosos dispositivos. É unha opción bastante simpática. Ou podemos exportar tamén como paquete de contido IMS, tamén podemos incorporar no Moodle, pero tamén vai pasar o mesmo. Se temos actividades interactivas, non vai a recoller os resultados como quixéramos. Entón, a mellor forma para exportar un arquivo creado con Excel Learning e incorporado nas nosas aulas virtuais sería facelo como a SCORM, vale? Entón, sería o SCORM, vai decir que o paquete ten metadatos, por suposto, porque nos metadatos están os autores desta unidade didáctica e as persoas a que vai dirixida estas cousas, vale. Podería exportar información incorrecta no seu momento polo autor original, bueno, desexa exportar o paquete? Si, vou facelo. Vale, entón, dou a yes e vai exportarse con forma zip, con arquivo zip, eu voulle chamar xogodoskilómetros.zip, hai dicir que xa existe e só quero escribir en riba. Vou facer, guardar, pois adiante. E xa estaría este Excel Learning o podemos meter, no? Agora, este SCORM o podemos meter nas nosas aulas virtuais como queramos. Vale, veña, chao.